¿No? Non che gusta nada. É aburrida. Non, mires para ela e aburreste. Se cadra unhas flores ou algo máis sinxelo, estaría mellor. Podemos comentarlo ao xefe. A Miguel. A ver, que tampouco está tan mala a diplademia, eh? Veña, é tarde. Mañá seguro que vemos máis claro. En serio, non está nada mal. Cosme, que se nos vai o día. Si vai ir, muller. Que temos moito traballo. Ai, o xardín non vai marchar do sitio. Ai, que repunantiño te pasas veces. Claro, ti como almorzaches ben. Pois o de sempre. Pois é un triste café bebido. Así non se pode, Cosme. Bo. A mí na radio gustame escoitar a xente. Hai un programa Hora do Almorzo, no que a xente fala das súas cousas e dos seus problemas, é bonito, non? Será, eu prefiro a música, a mí que non me mare. Que non me mare. Pero, home, se son xente como a tía, como a mí. Pois por iso. E isto? Isto que é? Uns ciclamens. Non me digas. Digo, que non puxo aí? A onde vai a diplademia que plantamos? Eu que sei. Por que miras para mí? Pois non sei, dimo ti. Eu non fun, eh? Sería, non sei, alguén que lle sobraban uns diclamens. Si, sí, é que lle faltaba unha diplademia. É que é incrible. A xente como é, non teñen mellor cousa que facer que estragar o traballo que fan os demais. Lucy. Outra vez non. Como que outra vez? Coñecíalo. Ai, Luz, pero que onde atopas esa xente? A este en concreto non. Pero coñecemos os da súa especie. Xardineiros espontáneos. Xardineiros espontáneos. Ai, sí, muller, son persoas as que lle dá por facer de xardineiros nos parques públicos. Xa sabes, regar unha planta que lle parece bonita, podar unha pola que lle quita o sol. En xeral, o que ven sendo amolar. E poden facelo? Non. Pero fan. Sí. E vos non lle podedes impedir? Só de los encargados, non? Xa, non somos os encargados. É eles os que poden ir ao concello queixarse. Ah, acabáramos. Nos o que intentamos é tratalos coa maior delicadeza posible, pero claro, ás veces non é posible. Por qué? Pois porque non sempre se deixa. A ver, aquí dicirlle algo, non? Por que non vas ti? Eu. É que ti falas tamén, és máis diplomática. Xa, diplomática. A próxima vez falas ti, eh? Vale. Pero non te quentes, eh, Lucy? Bos días, podo axudalos en algo? Non, se parece que xa está a axudar. Plantounos vostede? Sí, sí. Sabe que plantas son? Un ciclamen, non? Un ciclamen. Ciclamen persicum. Ah, bonito, xa, non lle parecen? Sí, pero verá, temos que dicir unha cousa. Son preciosos. Buah, é máis preciosos que van a estar. Verá, señor, o que lle temos que dicir é que non nos pode plantar aquí. Aquí? Aquí no parterre? Non, aquí en xeral, nos xardins. É que non está permitido. Disculpe, non entendo.
Ah, non se preocupe, que xa lle explico eu. Verá, é que plantar ciclamens ou o que sexa é o que facemos nós. É claro, se o fai vostede quedamos en traballo, entende? Ai, Lucy, que elegante. Verdade que sí. Pero total, pro que me sirve? Entendo o que lle digo. Eu pensei que o seu traballo era cuidar os xardíns, puñelos bonitos. Iso é certo. E comprenderán que son moito máis bonitos os meus ciclamens que as súas... Non me científico. Diplademia. Son moito máis bonitos os meus ciclamens. A onde vai parar? Home, máis bonitos son, O problema é que os seus ciclamens non cumplen as características para este parterre. E nós non decidimos as plantas que se poñen, entende? Iso depende das características da terra e do ton do xardín. Do ton en que non lo diga o xefe. Do ton en que yo diga ao seu xefe, sí, señor. Iso estimo moi ben. Eu son Celestino, prexubilado de banca. Eu Cosme, xardineiro. Encantado. Eu son Lucy, xefa de cuadrilla. De verdade que o sinto, Pero imos ter que desplantar os seus ciclamens. Imos ver, dona Lucy. Eu podo entender que vostede prefira a súa, o seu, como dixe, a súa... Diplademia. A súa diplademia ao meu ciclamen. Pero comprenderá que este é un xardín público. E como xardín público Desculpe, todos temos... Desculpe, pero liberdade... iso non é así. Dona Lucy, por favor, non me interrompa. Eu non me interrompín a vostede. Para que temos dúas orellas, Para que temos dúas orellas? E para que temos dúas mans? Zas, zas. Lavazada. Por favor. Son todos así de cargantes. Ah, non. Este é de récord. Cun problema engadido. Demasiado tempo libre. Quero que miren ese señor. O señor Marcelo pasea por aquí todas as mañás. Venlle ben, polo da artrose. E ven aquela señora. A señora Hortensia sempre lembra as camelias que plantaban aquí antes, claro, de que lles dese por cambiar. E ven aquela casa. Aquela é a miña casa. Eu todas as mañás me asomo á ventá e miro estes xardíns. Todas as mañás. Acabou. Un momentiño, dona Lucy. O que lles quero dicir é que para min xardín público significa Marcelo, significa Hortensia, significa a miña casa, non significa concello. Ai, o que é un andixental, Non a interrompas, que non lle gusta. Grazas, Cosme. Imola deixar falar, que parece que se non falas toupa. Mire, don Celestino, de verdade que nós non queremos quitar os seus ciclamens por capricho. É que non é boa planta para este terreo. E ademais temos que respetar as ordenanzas. Se a todo o mundo lle dese por plantarnos aí palmeiras, por exemplo. Vaime comparar unhas palmeiras. Agora é vostede o que interrompe. Aquí só hai sitio para unha planta. E ten que ser a diplademia, entende? É, non vou entender. Por certo, onde está a diplademia? Porque esa sí que é a propiedade pública. Pero está moi ben trasplantada. Fixo vostede? Claro, ela. Moitas gracias por entendelo, don Celestino. Falando entendes a xente. Oh, está moi ben trasplantada. Non me negarás que son máis bonitos, non? Pero a diplademia é a ideal para aí. Xa verás cando lle saian as flores que bonita vai estar. E canto dis que tardan en sair as flores? Se me vas dicir que apure, xa me podes ir convidando a un café cun croissant. Se así espabilas. Oín o programa ese da radio. Un rollo, Escoitaches o da señora que lle van tirar al pendre, pobriña. Ah, iso tiña coña. Pero, Cosme, que era moi triste, home. A mí fíxome coña. Non mires, Lucy. Canto máis bonitiñas son estas que as outras. Temos que poñer máis. É o noso traballo, señora. Dar unha pouca de cor. Xa bastante negras están as cousas. Digo, choveu.
queres que lle quite a ilusión? A ilusión vai seguir igual. Ese home é un túzaro. Non te metas cos veciños, Lucy. Mira, teño unha sorpresiña para ti. Vale, pois nada, xa che contarei, tranquila. Sí, nada máis unha cousa, vas vir comer hoxe? Pero comemos rápido, fago. Vale, pois nada, nada, non te preocupes, outro día, sí. Xa te deixo, deixo-te, quero-te. Filla. Os días, Cosme. Os días. Lucy. Celestino, quedamos en algo. Falando enténdese a xente, dixo. Se me deixa falar, todo ten unha explicación. Non, non estará pensando en plantar algo máis. Pois por aí vai a cousa, por aí vai a cousa. A ver, vostede dixo basicamente que o ciclamen non podía estar ali porque tiñen que plantar a dipladenia esa. Basicamente, sí, exacto. Entón pensei eu, onde poñer a dipladenia esa horrible sin que quede mal? É daquela, atopei esta zona. Imagine un parterre xusto aquí. Mire, Celestino, xa non sei como explicarlle. Vostede non pode facer iso, non pode. Os veciños non pensan o mesmo. A eles gustalles máis o que eu fago. Os veciños só ven un ciclamen bonito porque é un ciclamen que xa está florecido. Pero aí onde o puxo, vai precisar duns cuidados e dunha luz que non vai ter e vai lle secar. Pero diso xa me encargo eu. Mire, non podemos perder outra xornada con isto, eh. Ah, e fagolles perder o tempo. Vostede pensa así tamén? Eu... A ver, o que Lucy tenta dicir é que temos moito curro, moito traballo por diante. Vostede está sendo un pouquiño cargante. Cargante? Non mo toma mal, un pouco pesado, Celestino. Ah, xa vexo. Facer as cousas ben é ser un pesado. Mire, nós valoramos o que vostede intenta facer, pero... Preocuparse pola comunidade é ser un pesado. É un falar, don Celestino. Xa vexo. Pois nada, deixos co seu traballo, eu non quero ser unha carga. Agora ben, isto non queda así, eh? É a dipladémia. Aí a teño. Oi, Lucy, xa xo dicía eu. Oi... A ver, Lu, non me tomes a mal, que o a Cosme teñolle moito cariño, pero é que ás veces... O malo é que Cosme ten razón. Hai que ter un cuidado cos veciños... Bah, e que máis cuidado vas ter, Lu? Tampouco non é tan grave, non? Sí, pode ser. Ten razón. Unha nova chamada. Como é o seu nome? Pois chámome Celestino, prexubilado de banca. Moi ben. E que nos quere comentar? Pois quero denunciar o gazopelo. Eu vivo nun barrio e penso que temos tanto dereito como os do centro a ter xardins bonitos, non si? Home, digo eu. Pois verá, como teño o xardín público xusto en fronte da casa, merquei a planta máis bonita que vinha e plantei meu mesmo. Os veciños encantados, eh? Que bonito xesto, Celestino. E cal foi o atropelo? Que me quitaron os xardineiros. E podo entendelo, e conste, porque hai unha autoridade moi gran. O que non podo entender é que por ben insulto chamaronme cargante e pesado. Sobre todo fui a xefa da cuadrilla esa. Non me quixo dicir o nome completo, pero sei que se chama Lucy. Cuño, abrí esa boca. Deixa, que están falando de ti. É moi grave. O que máis me doi é o dano aos veciños. Collen unha planta con tanto cariño que decidimos bautizala. Puxamos o nome da miña filla. E como se chama a súa filla? Chámase Margarita. Que guai. Hola, Cosme, escoitaches a radio? Sí, mira que chamarlle Margarida un ciclamen. Iso é co que quedas de todo o programa? É un programa local, a ninguén lle importa. Miguel. Claro que sí, home, claro que sí. Por suposto, don Celestino. Claro que sí, as orellas están para escoitar, eu sempre o digo. Pois precisamente teño aquí os dous diante. Si, xa estivemos falando, eh.
opinan o mesmiño que a min. Cidadáns como a vostede son os que necesitamos neste país. Non, todas as desculpas son poucas. De feito, voulle pasar agora mesmo. Con Lucia, máis con Cosme, están desexando desculparse. Que non? Seguro? Pois nada, moitísimas grazas por atenderme, eh? E que saiba vostede que aquí ten máis con un amigo. Ten un fan. Veña. Nada. Nada, a vostede. Veña. A vos. Miguel, deixe este señor, explicar... Este señor é un santo. Estades perdoados, os dous. O único que quere é que deixedes en paz co seu ciclamen Margarida. Punto. De nada, Ora marcho que teño que marchar. Verás, Miguel, é que ese ciclamen non está ben aí. Ademais, hai unha ordenanza municipal e nós non podemos saltar. Lucy, por favor, que xa sei por onde vas, E a miña ética non me gaña ninguén. Pero se o pensas ben, esa ética foi a que levou a humillación mediática a esta empresa. Esa ética foi a que levou ao teu xefe a ter que baixar os pantalóns ca radio e cos veciños. Pero cuidado, Cuidado. A min todo isto non me parece mal se vos pensades que paga a pena. Así que, xa me dirás, Lucy, paga a pena. É que... Estades perdoados. Dáballe un perdón así. Moito falas, ti. Non me digas que non é indignante. Entón, por que non lle dis nada a Miguel? Porque xa lle dis ti. Ti falas mellor que a min. Sí, será por iso. Oh, é porque había de ser, senón. Por nada, Cosme, por nada. Bos días. Hola, papá. Ay, hola, nena. Que ben, que cedo viñeches. É que teño que marcharme cedo. Está comida? Ah, sí, comemos un minutinho. Pero mira, ves, esta é Margarita. Puxinlle así porque é a tua flor favorita. Nin sei que flor é. Sí, muller, non lembras cando eras nena? Para nada. É igual. Mira, agora o caso é que a vas poder ver sempre que veñas, Esos son os sardineiros que te insultaron. Os da radio. Sí, muller, sí. Nena. Bos días, son vostedes os que tiveron o problema co meu pai. Seu pai? Uh-huh. Ah, é vostede filla de Celestino? Son. Margarida, non? Un nome moi bonito. Hai opinións? Mire, Margarida, nós queríamos pedirlle desculpas. Nunca tivemos intención de insultar ao seu pai. En canto a ciclamen, temos... A min o ciclamen dame igual. E as desculpas quero xas pedir eu a vostedes. Perdón? Perdón? Xa ves? Meu pai. Desde que se presubilou parece apampado. Non fai nada bo en todo o día. Non quero nin imaginar a vara que lles estará dando. A verdade é que lle chega ben, sí. Vale, tampouco é para tanto. O único que se puidese... Cando souben o da radio pensei que morría de vergonza. Vai acabar poñéndome en ridículo. E por aí non paso. Así que se sodes tan amables... Ah, non, nós nin podemos nin queremos. Aquí me teñen localizada. Se volve a dar problemas, avíseme, por favor, que xa lle parou os pés. Ai, que preguiza. Un prazer. Pero ti bichos cousa igual. Mira como fala de seu pai. Xa, Totalmente. Podo quedar eu coa tarxeta. Importache. Deume tanta rabia non dicirlle nada, pero é que non me atrevín. Agora entendo por que Celestino ten esa vocación polo público. É que a súa vida privada é penosa, Sole. Ai, Lu, xa empezamos outra vez. O que? A empatizar, muller. Empatizar cun tipo que che fai a vida imposible. É que non o quero nin imaginar, Sole. E se Adri me tratase a min desa forma? Como sería se a miña vida fose como a de Celestino?
Pues igual, Lu, sería igual. Ti non ves que canto peor te tratan, máis comprensiva es. Non, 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 non. Celestino, está ben? Sí, sí, moi ben. Espera, Lucy. Que onte estaba perfectamente, hoxe así de súpeto non sei o que pasou, que está... Cada canto arrega. Todos os días, claro. Sobre todo as flores, para que revivan, para que... Claro, é que non hai que regar as flores, hai que regar as follas. Déxame. Así, ve? Déxame as tesoiras. Mateina, non? Non. Agora imos podar estas flores murchas, ve? Así poderán nacer as novas. Teño que traer un pouco de sustrato ácido e teremos que replantala. Pero primeiro imos podar. E non se preocupe, home, que a imos salvar. Moitas grazas, Lucy. De nada, é meu traballo. Non, non, non por iso, por non dicir xa yo dixen. Mire, quere botar unha man? Podo. Pode. É un chiste, non? É moi malo, eh? Bueno, hai nos peores. Mira, aquí o quito. Así directamente isto, non? Aí. Ponlo. Que vai para aí? Sí. Sí, o caso é saber, ó. Queres que arregue? É que xa parece outro. Así que agora estás a ajudar a Celestino a salvar o ciclame. Sí. Pois que ben. Quen che fixero que a primavera lle fai as margaridas? Perdoa, que dixeches? Nada, muller, un pouco de poesía para alegrar a mañá. Poesía, ti. Adícate o que sabes, anda, que a botar fertilizante. Perdón un momentiño. Está claro que a Cosme lle falta unha fervura. Bueno, cala, home, cala. Pídolle desculpas no seu nome. Pero vostede... Vostede pensa que pode ir pola vida tratando así a todo o mundo? Empezando polo seu pai. Meu pai? Que lle pasa a meu pai? Rompeunos a cabeza con ese ciclamen, só para ser amable con vostede. Xa se lle podía pegar algo. Cada quen ten o que se merece. Di que sí! Pois era bonito da primavera. Bo. Tiñe razón. Queda bonita cando florece. Sí. Que tal Margarida? A planta, digo. Ben, ben, ben. As dúas son mellores do que parecen a primeira vista. Lucy, deime conta de que aínda me queda moito para estar á altura de alguén como a vostede. Ai, pois moitas grazas. E digo eu, non lle... Podería preguntar cousas así de vez en cando sobre plantas e esas cousas, non sei, velos traballar. Iso está feito, Celestino. Ay, sí. Tomo xa palabra. Oi, Lucía. Esas polas que se cortan en oblicuo, non? Lucy, mire, con isto como facedes? Sacadela a man, herbicidas... Oi, Lucy, é un palmo de separación, non?
E de profundidade, canto lle dades? Dos buratos? Sí. Pois, un palmo, máis ou menos. Un palmo. Pero un palmo non cabe nas raíces, nin de broma, non. Vá por algún dous palmos. Vá de con dous. Vai, Lucy, mira, como facedes